Igual, se nos cortes y después de ahí. Como ves. Bueno, vas a que tener que cortar ahora. Como é natural, nos condenamos toda forma de violencia, mostramos a nosa solidariedade coa Fundación e con todos os habitantes do Concello de Vilalba que esta mañá viron sobresaltada, esta madrugada viron sobresaltada a súa existencia, e simplemente lembrar que cando se atacan, neste caso, institucións que teñen un valor simbólico, dado que estamos a falar dunha fundación constituída por quen foi presidente da Xunta durante moitos anos, non só se está intentando atacar a propia fundación nin aos residentes de Vilalba, senón tamén de algún xeito a todo o que é a bagaxe do noso historia, que é unha historia de éxito como comunidade autónoma. E, evidentemente, como sempre, que saiban quenes utilizan a violencia que ao Grupo Popular non lle vai a mover un ápice nin das súas conviccións nin da súa forma de actuar. Se houbera que buscar unha gráfica, unha imaxe gráfica do que foi todo isto, pois é o primeiro presidente do Goberno de España que no seu mandato coincide con un ano santo que tivo unha especial sona internacional, entre outras cousas, gracias á visita de Benedicto, o Papa, a nosa cidade e a nosa comunidade autónoma, no que estivo completamente ausente alleo o presidente do Goberno. Eu realmente creo que, máis aló do moitas cousas de política xeral que son claramente criticables a este Goberno, en relación co desemprego, a xestión da crise, etc., en relación específica coa nosa comunidade autónoma, pois o balance é bastante cativo e digno de reproche polos electores, pero insisto que isto será algo que do que iremos falando e discutindo na próxima campaña e precampaña electoral.